Hoxe non estou no mar, estou de novo na cociña da miña casa para falarvos un pouco dos peixes que están de temporada agora en otoño. Como sabedes, é unha época que abarca varios meses, entón é posible que uns peixes desta época os atopemos xa agora nas pescaderías do Gadis, pero outros virán máis para adiante, hacia mediados ou finales do outono. É o caso, por exemplo, da sentola ou do choco, que seguro que xa todos estades deseando, como a min, volvelo a comer. Eso sí, ahora mesmo temos moita calidad e moita variedad na pescadería. Por exemplo, todos os peixes da pedra, peixe de roca, que ademais é un peixe que é baixo en grasa, como todo peixe salvaje, moi nutritivo, porque ten proteína de calidade, o peixe estar nadando en libertad, seibo, e cunha alimentación moi variada, sobre todo nestas aguas tan productivas como temos na nosa terra en Galicia. Ese peixe da pedra é ideal para cando estamos enfermiños ou se temos un estómago delicado, sobre todo para facelo fervido, aínda que tamén podemos facelo con outras recetas, non? O típico, o forno ou guisado. Algúns deses peixes que vos podo nombrar que están agora de temporada, peixe da pedra, o sarjo, a rebalisa, pinto, marajota, tamén son moi habituales do Gadis, os prajos, o dentón, a corvina, o escarapote e, por suposto, algúns peixes que poden estar en fondos de pedra ou fondos de area, pero que comparten características con eses dos que vos falei, como pode ser, por exemplo, o escacho e o rubio, o badeixo ou incluso a pescada, a merluza. Hoxe imos a cociñar xuntos, se vos parece, invito-vos a que cociñedes comigo unha boa caldeirada de raia, porque ademais é un peixe que non falta nunca na pescadería do Gadis e que xusto ahora mismo nos meses con R está millor que nunca. Acompañádesme. Poñemos a tarteiriña ao lume cun puñadiño de sal, con media cebola. Añadimos tamén patatas, e a mí gústame cortalas así, son moi patateiro, así que suelo lle poñer bastantes. Recordade, a agua ten que cubrir as patatas e o peixe. Debemos de incorporar tanto unha cousa como outra en función do tempo que creamos que vai a tardar en coser. Hai peixes que son máis duros e outros que son máis blandos. Eu neste caso vou esperar a que empece a ferver as patatas para añadir a raia. Eu suelo sorpresar o peixe, que é botalle unhas areiñas de sal por riba, pois 5 minutos antes, máis ou menos, de añadilo á tarteira onde se están cociñando as patatas. O mismo, en función do salado que vos guste e do peixe que se trate, pois hai que botar antes ou despois, pero axuda a que teña máis sabor e que a carne quede máis tesiña. Pois as patatas xa romperon a ferver, así que, vamos a incorporar a raia inmediatamente, con cuidado de non queimarnos, un toriño, outro toriño máis e este no medio. Como creo que me pasei ca agua, vou a retirarlle unha pouca porque non é bo que teña tanta, senón facemos que o sabor non estea tan concentrado. É mellor que teña a agua aí cubrindo, nada máis, vale? Nada, xa lle retirei o exceso de agua e agora imoslle poñer o testo, pero sin deixalo tapado, porque ao ferver pode botar por fora. E xa teño aquí ao lado un plato cun tenedor para dentro dun rato probar se as patatas están cocidas, se podemos clavar o tenedor, probarei unha e así saberemos se xa está listo. Bueno, isto xa está, e conseguín que non se me botara por fora. Fai un momento comprobei como estaban as patatas, vedes, espeto unha e xa rompe, isto indica que xa están cocidas. Vedes? Vamos a poñer unha aquí. Mirade como parte, xa están cocidiñas e, polo tanto, o peixe tamén. Así que o que imos a facer é apagarlle o lume e imos a escorrerlle a agua, pero imos a reservar unha taxiña dela, desta agua de cocción, para facer a salsa. Agora vamos a facer a allada. Fai falta un bo aceite de oliva. É moi importante estes dos ingredientes. Un bo aceite de oliva.
Imos a poñer un pouco de unto, pero ten que ser así blanquiño, de boa calidad, como este, xa sabedes. O unto é a grasa da barriga do porco que se jarda normalmente salada. E imos a picar uns dentiños de allo, vale? De aí o nombre de allada. O tema do unto é moi importante porque lle pon un sabor característico que vai facer que a caldeirada de raia este riquísima. Isto faise polo aire, xa os allos están listos e teño aquí preparados os outros ingredientes. Pimentón dulce e a agua de cocción. Para añadir o pimentón ao aceite temos que apagar o lume primeiro, porque senón pode se nos queimar o pimentón. E agora hai que ser rápidos. Botamos o pimentón no aceite, remexemos rapidamente, como vos dixo, teño o lume apagado para que o pimentón non se queime e colla máis sabor. E a continuación xa añadimos a agua de cocción que tiñamos reservado. Aí está. Remexemos outro pouquiño. E nada, así quente, xa imos a añadir ahora mismo a caldeirada que teño aquí. Mirade, que maravilla isto. Aí vai. O previño rojo, a allada. Aí está. Unha cousa que fai sempre miña nai é, unha vez que lle bota a salsa, de despoñelo ao lume hasta que rompe a ferver. Un momentiño solo, que rompa a ferver e apaga o lume e listo para servir. Bueno, pois xa teño lista a miña caldeirada de raia. Síntome super orgulloso, creo que me quedou genial. Mirade para aquí, que pintaza ten. Vou vos a confesar un secreto. É a primeira vez que a preparo eu solo. Eso sí, sempre prestei moita atención a como miña nai a facía e seguín ao pé da letra todas as súas instruccións, sobre todo no que ten que ver cos ingredientes. Espero que me dedes o aprobado. Direivos que a resende de maravilla. Voume a poñer as botas. Consumide peixe, peixe galego, peixe de temporada de outono e disfrutadeo, que é o que levamos desta vida. Un bico enorme para todos e todas.